Están! Ai, non están. Ai, están! Ai, non están. Ai, están! Ai, non están. Ai, sí están! Ai, hola! Miau! É a hora do conto! Miau! Miau! É a hora do conto! É a hora do conto! Sapos, curuxas, meigas e touciño. Sapos, curuxas, meigas e cogomelos. Sapos, curuxas, meigas e... Bruxas! Sí! Que é o que pasa? É a hora do conto, pero é que miau non para! Que é a hora do conto? É a hora do conto! Desde tempos inmemoriais, as bruxas van facer mal. Son mulleres que arrepían, son horrorosas e arpías. Os contos non sempre din a verdade, As bruxas son moi aburridas. Pois a bruxa Chispún é moi divertida. As bruxas son moi malvadas. Pois a bruxa Chispún é moi humana. E tamén que as bruxas son super feas. Pois a bruxa Chispún non lle importa a apariencia. As bruxas contan sempre mentiras. Pois a bruxa Chispún con simpatía diche sempre a verdade. Con valentía. Imos ver, e ti por que o Pois sabes? porque eu son a bruxa Chispún. Bo día, nenas e nenos. Eu son a bruxa Chispún e quero presentarvos a miña familia. O elegante corvo cru, e a simpática gata miau.
Estamos aquí para contarvos un conto, porque nos encantan os contos. E o que máis nos gusta dos contos é desmontalos. Esnaquizalos. Destripalos! Tampouco te pases, miau. Que te pases, miau. O que queremos dicir é que nos gusta contar os contos como foron en verdade, non como os contan por aí. Sí, porque un boando escoita cada cousa. Trolas! Iso, miau, trolas. E cal contamos? Este, que quere ser a protagonista. Está ben. Este conto vai dunha rapaza que ten a pel branca como a neve. A ver se sabedes que conto é. Claro, o conto de Brancaneves, pero é algo diferente a como vos o coñecedes. Así que tedes que estar moi atentos e moi atentas e lavar ben as orellas. Este conto, en realidade, chámase Branca e Bruxa. E comeza así. Había unha vez unha rapaza chamada Brancaneves, que era moi fermosa, tanto por dentro como por fora. Era moi alegre e sempre andaba cantando e brincando. Quero vivir fermosas aventuras. Aínda que non cantaba moi ben, ela sabía que a única maneira de cantar mellor era seguir practicando e practicando. Tamén era moi intelixente e moi estudosa. Un por un, miau. Un por dos, miau, miau. Un por tres, miau, miau, miau. Papá, papá, xa aprendí a táboa do miau. Vou sacar un dedo exame. Aínda que é un pouco torpe. Brancaneves, vai a modo, sí, que sempre acabas mancándote. Brancaneves era moi valente e moi sincera e sempre dicía a verdade por moi difícil que esta fose. Brancaneves! Pódese saber quen rompeu a baixera de porcelana que temos pras visitas? Un eu, papá. É que estaba xogando a pelota no salón e... E ti non sabes que non podes xogar coa pelota no salón, que sempre acabas mancándote. Xa o sei. A recoller. Ademais, Brancaneves era moi feliz porque tiña moitos amigos e moitas amigas os que quería moitísimo e cos que xogaba sempre que podía. Ti! Espera que vou! A que non me pillas? A que sí? A que non? Brancaneves era tan bonita por dentro e por fora e tan feliz que unha bruxa que vivía por ali púxose moi celosa. E isto é absolutamente e completamente certo. Sabedes por que o sei?
A bruxa era ela. Bruxa, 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 bruxa. Eres unha bruxa. Bruxa, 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 bruxa. Eu son Brancaneves, ble, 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 ble. Eu son moi alegre. Blu, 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 blu. Teño moitas amigas e moitos amigos. Bla, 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 bla. Encántame cantar fatal. Bla, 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 bla. Tiña tantos celos de Brancaneves que sempre estaba enfadada. Cada día un pouco máis enfadada. Hasta poñerme enfadadísima. A verdade é que naquela época tiña moitos celos de Brancaneves, porque ninguén me quería. Me pasaba os días soa estudando e practicando experimentos científicos. E como naquela época non estaba ben visto que as mulleres soubéramos tanto, empezaron a dicir que era unha bruxa e que facía conxuros malvados. E ademais, fea. E comía tripas de gato. Tamén dicían que era fea porque non vestía a moda das princesas e dos príncipes da época. Pero en realidade a mí nunca me importou a apariencia, sino máis ben a ciencia. Pero de tanto dicir que era mala, a verdade é que fixen algunha gamberrada. Un día apareceu no bosque un leñador. O pobre feriu coa serra a súa man e decidín axudalo a cambio de unhas condicións. Pasa, pasa, culito de rana, si non pasas hoy, pasarás mañana. Jurado! Grazas, podes pedirme o que queiras. Pois agora que o dis, si podes axudarme. A ver, é que hai unha rapaza que se chama Brancaneves que sempre se está metendo comigo. Chámame bruxa e fai que ninguén na escola queira xogar comigo. Gustaríame facela desaparecer. Perde cuidado, non te preocupes. En serio? Vas a axudarme? Ai, que ben! A rapaza esta díxome que fixera desaparecer a Brancaneves. Que a fixera desaparecer? Estás ben? Hola, Brancaneves. Mira, agora que estás por aquí, teño que dicirche algo. Sabes a rapaza esta de pelo verde? A bruxa? Sí, exacto. Pois díxome que... A ver como che digo isto. Díxome que te fixera desaparecer. Desaparecer? Xa sabes. Desaparecer? Eu douche un consello. Fuxe
fuxe a fume de carozo porque si te colle. Gracias. Seguirei o teu consello. Brancaneves, asustadísima, comezou a correr tan rápido como lle deron as pernas. Por fin, cando caeu a noite, atopou unha casiña e entrou para descansar. Todo en aquela casiña era moi pequeno. Primeiro entrou na cociña, onde atopou 7 pratos de comida. No primeiro había un anaco de sandía. No segundo, ovos para facer tortilla. No terceiro, unha empanada. No cuarto, un bacallau salgado. No quinto, había un merluzo. No sexto, había un polo asado. E no sétimo, había unha torta de nata. Despois entrou na habitación, onde había 7 camiñas todas iguais. Na primeira saltou. Na segunda bailou. Na terceira rolou. Na cuarta fixo 2 volteretas laterais cara adiantes en mans. Na quinta fixo un pinchicarneiro e un mortal cara atrás. Na sexta, asustou. E na sétima, esmaiou. Na casa vivían os 7 ananiños, que saían a traballar todos os días ás montañas. Cando viron a Brancaneves, quedaron abraiados. Cada un reaccionou á súa maneira. O primeiro en vela foi Mudiño, que lles contou aos demais o que vira. Mocoso espertou a Brancaneves dun esbirro. Dormilón quitoulle a manta. Dame miña manta. Necesito para dormir. Feliz celebrou con ela. Oh, unha rapaza na nosa casa. Ai, gustache bailar. Que ben. Ai, feliz. La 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 la. O ananiño tímido achegouse a Brancaneves e díxolle: Hola. non lle dixo nada. Gruñón, moi enfadado, como de costume, gritoulle a Brancaneves: Quen che deu permiso para entrar na nosa casa, Fora! Fora antes de que me enfade! Fora! Brancaneves encolleuse no chan. Tiña moito medo de Gruñón. Pero por sorte, o ananiño sabio dixo: Gruñón, non se pode ser tan gruñón. Ai, a ver, rapaciña, vin, non tiñas medo.
Chamome Brancaneves. Estaba fuxindo porque a bruxa dixo que me quería facer desaparecer. Brancaneves contoulles todos 7 ananiños. E eles decidiron acollela na súa casa, pero cunha serie de condicións, como coserlles e lavarlles a roupa, fregarlles a louza, facerlles as camas, cociñar para eles e agardar coa mesa posta ata que volvesen das montañas. Pero se teño que lavar a miña roupa e a de bolos 7, facer a miña comida e a de bolos 7, a miña cama e a de bolos 7, non vou ter tempo para estudar, practicar o canto, xogar cos meus amigos e xa non vou ser feliz. Mellor marcho. Todos os ananiños, incluído o Mudiño, quedaron mudos e un pouco avergoñados por terlle encomendado tantas cousas a Brancaneves. Ben, todos menos Gruñón, que lle volveu gritar. Sí, marcha, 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 que non sabes nin facer as cousas da casa. Non sabes nin cantar. Non serves para nada. Sabes que? Se sigues sendo así de gruñón, vas quedar ti só e non vas ter ningún amigo. Eu marcho. Brancaneves volveu ao bosque e quedou soa, triste e con moito frío. Cando eu, a bruxa Chispún de pequena, souben que Brancaneves estaba perdida no bosque, disfraceime de velliña. Fun levarlle algo moi especial. Unha mazá que tiña valeriana. Ai, ai! Ai. Hola, pequena. Ei, que fas aquí tan soa? Necesitas axuda? Mira, teño unha mazá moi rica da miña horta. Cómea toda, cómea toda. Unhas croquetiñas non terás? Tampouco te pases, nena. Estos cativos de hoxe en día. Brancaneves sentía unha gran soidade. Botaba moito de menos as súas amigas e os seus amigos. Así que pensou que eu non era perigosa e comezou a falar comigo, moi amigable, como era Brancaneves, a veces. Mire, eu estou practicando unha canción. Bueno, non se me dá moi ben. Queres escoitala? Ai, sí. Quero vivir fermosas aventuras. Quero vivir fermosas aventuras. Que ben o faz. E resultou que cantaba de maravilla. O que pasa que como sempre estaba tan enfadada, nunca cantaba. Pero esta vez cantei. E cantamos as dúas. Despois de pasar a tarde falando, rindo e cantando, comecei a cambiar de opinión e os celos que tiña de Brancaneves comezaron a converterse en bons sentimentos. Pero a Brancaneves entroulle a fame, viu a mazá e deulle unha trabada. Eu intentei freala. E agora que fago eu? Cheguei! Un conxuro! Sapos, coruxas, meigas e salchichas. Ai, non! A ver, a ciencia, como era? Reanimación cardiopulmonar. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Non, así non era. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
intentei matarte. Deches nunha mazá que estaba envenenada. Non estaba envelenada. Só lle botei valeriana, que é unha planta que serve para relaxarse. Só quería que quedaras dormida e así non foras á escola e suspenderas o examen de matemáticas. A tabla de miau. Pero por qué? Pois porque estou moi enfadada contigo, porque non paras de meterte comigo, dis que son unha bruxa e ninguén quere ser a miña amiga pola túa culpa. Tes razón, dixen cousas de ti que non son verdade, pero non o vou volver a facer nunca máis. Perdoasme. Brancaneves pediume disculpas. E eu a ela. A verdade é que hoxe paseino moi ben contigo. Podemos ser amigas? E fixémonos amigas. Volvimos ás nosas casas e Brancaneves volveu a ser feliz. E eu comecei a ser feliz. E colorín colorado, este conto foi desmontado! Ei, un momento, como que fin? Agora o que toca é falar do conto, así que non marchedes que continuamos.